Porque o Partido Popular quere impoñer en Galiza a macrocelulosa que non queren en Portugal. Esa é a pregunta que imos facer desde o Bloque Nacionalista Galego no próximo pleno ao presidente da Xunta. Rueda ten que dar a cara, deixar de esconderse e explicar cales son as razóns polas que queren instalar no corazón de Galiza esta auténtica bomba ambiental, en contra da vontade popular de toda a veciñanza da Ulloa, do río Ulla e da ría da Arousa, pero tamén en contra dos criterios científicos e técnicos, non só do persoal investigador das universidades galegas ou do CSIC, senón que agora mesmo alerta das nocivas e lesivas consecuencias que tería Altri, mesmo altos cargos da Xunta até hai 2 días, como exdirectora da Xera, que acaba de publicar en LinkedIn un artigo demoledor alertando das lesivas consecuencias da instalación de Altri na Ulloa. Por iso, a mellor resposta é a mobilización social. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, animámosvos a todas e a todos a parar este proxecto, mobilizándovos este sábado, participando na manifestación convocada pola Asociación para a Defensa da Ría da Arousa ás 12 na Pobra do Caramiñal, por terra e por mar.